Ola, boa tarde. O esqueleto dun edificio que nunca se acabou de construir foi o lugar no que onta noite axentes da Garda Civil atoparon un corpo dunha persoa. Foi no baixo que estaba asolagado despois dos últimos temporais. O corpo estaba aboiando na auga. Agora investigan quen era e que puido pasar. Pensábamos que podía ser del edificio, que se venía abajo, lo que sea. Pero despois viñeron as enfermeras e imaginamos que sería algo máis grave. Esta crisis non volveron a tocalo. E debaixo eu sei que dormía unha parexa aí, de un home máis unha muller. Xornada solemne hoxe en Ferrol coa representación do gozoso encontro. Demetrio Morenza. Sí, e xusto neste preciso instante remata este domingo de resurrección con estes últimos pasos, 3 en concreto, da Magdalena, Xesús resucitado e a da súa nai, Virxe María, que é o último paso en abandonar esta praza de armas que un ano máis congregou a moitísima xente para disfrutar deste gozoso encontro. En Arcade, na provincia de Pontevedra, celebran hoxe unha das citas máis importantes do ano na comarca, a festa da Ostra Andrea. Sí, efectivamente, todo un manxar da ría que aquí en Arcade, no concello de Soutomaior, se prepara de diferentes maneiras, tanto natural, con as gotas de limón, como tamén cociñada para esas persoas ás que lles poida sentar mal. Dende a organización, para esta edición, contan de repartir ata 100.000 unidades. Despois arrímate máis, vale, Helen? En Cervo, no baixo asolagado da estrutura dun edificio que quedou a medio construir, apareceu onta noite o corpo dunha persoa. A Garda Civil investiga a súa identidade e que foi o que pasou. Óscar López. Si, a Garda Civil sigue traballando para identificar o corpo que aparecía onte cara ás 9:30 da noite no baixo deste edificio situado na entrada de San Cibrao, no concello lugués de Cervo. O edificio, como xa vedes, está en ruínas, leva máis de 10 anos en actividade, segundo os veciños, era habitual ver a xente dentro del. O corpo aparece no baixo, que estaba inundado de auga por causas que aínda se descoñecen e que a Garda Civil sigue traballando para esclarecer os feitos. Ata o lugar desplazouse a propia Garda Civil, voluntarios de Protección Civil e bomberos de Viveiro, ademais de persoal sanitario do 061 que só poido certificar o falecemento desta persoa. Pensábamos que podía ser del edificio, que se venía abajo, lo que sea. Pero despois viñeron as enfermeras e imaginamos que sería algo máis grave. Esta crisis non volveron a tocalo. E debaixo eu sei que dormía unha parexa aí, de un home máis unha muller. A Ronda do Outeiro, na Coruña, foi o escenario esta mañá dunha nova pelexa. É un episodio que se repite con frecuencia nesta zona, nas proximidades da rúa Alfredo Tella. Ali horta sucedeu sobre as 9:30 da mañá. Os veciños da zona levan xa tempo denunciando estes episodios violentos e a inquietude que xeneran. Unha embarcación embarcou esta mañá en augas da Guarda, tiveron que rescatar os seus dous tripulantes. O operativo mobilizou o helicóptero Pesca 1 do Servizo de Gardacostas de Galicia. Os mariñeiros nadaban a terra cando outra embarcación os rescatou e levounos ata o porto da Guarda. Dalí xa os levaron ao hospital para atendelos. Vi una planeadora yendo hacia el sur y cuando le vino dos olas, le rompieron, le hizo prueba y le dio vuelta. A veciñanza de Moruxo, no concello de Bergondo, denuncia o perigo que supoñen os desprendementos do cantil sobre que se asentan as súas vivendas. Os temporais deste inverno agravaron o problema da erosión do terreo que xa leva anos provocando derrubamentos sobre a praia do Regueiro. O proxecto de costas para asegurar o talude prevé un investimento d'1 millón de euros. Foi sometido á información pública no ano 23. Os residentes denuncian o atraso na execución das obras ante o perigo de novos derrubamentos. E hai un novo movemento na investigación do caso de Débora Fernández Cervera. A familia e mailo equipo legal piden que a investigación da desaparición e morte da moza sexa levada pola UCO da Garda Civil. A investigación, inzada de erros, segundo eles, era competencia da Garda Civil, xa que o cadáver aparecera na súa demarcación no concello do Rosal. Entre o cúmulo de supostos erros, perdas e sensentidos da investigación do caso Débora, a familia e o equipo legal sempre reiteraron non entender por que o caso o leva a Policía Nacional, cando o corpo apareceu nunha demarcación da Garda Civil. Por iso solicitan formalmente o xulgado 2 de Tui que derive o caso a UCO da Garda Civil. É que
A unidade de Madrid non está preparada para levar este tipo de delitos e, sen embargo, non deixamos de ver casos que leva a Garda Civil e a UCO con resultados espléndidos despois de moitísimos anos. Entonces, se por xurisprudencia nos toca a Garda Civil, o que queremos é que a Garda Civil reclame o caso porque realmente é a súa obrigación dar resultados e saber que está pasando, porque non podemos olvidar que el que haya un asesino solto na cidade é un mal que nos perxudica a toda a sociedade. Compre lembrar que o caso está parcialmente arquivado e segue imputado o exmozo da vítima. Logo do arquivo parcial, letrados e familia consideran que non houbo avances na investigación, por iso piden que o caso o leve a Garda Civil. Nos últimos tempos temos visto que a Guardia Civil resolve moitos casos parecidos e, ademais, usando algunhas das técnicas que nos pedimos na alguna ocasión, que era da unidade da conducta, mediante unha perfilación. Cando a pedimos, os policías do Grupo 2 reíron, dicindo que eso só pasaba nas películas ou nas series. Como, ademais, quen tiña que ter investigado este asunto era a Guardia Civil, porque era quen lle correspondía por competencia territorial, nunca soupemos por qué o asunto quedou nas mans da policía, pois o pedimos e entendemos que todos estarán de acordo que hai que facer máis esforzos para chegar ao término deste asunto. Entre as deficiencias na investigación están a eliminación de chamadas nas listaxes de números telefónicos, o suposto borrado profesional do ordenador e a desaparición temporal do móvil da moza, que a policía chegou a dicir que non se recepcionara e finalmente apareceu sen tarxeta logo dunhas obras na comisaría madrileña de Canillas. En Guitiriz, o que comezou sendo un punto de almacenamento de plásticos agrícolas acabou como un vertedoiro incontrolado. A comunidade de Montes de Sambreixo, propietaria do terreo, demanda ao Concello que arranxe a situación e que se retiren eses residuos. De pouco serve o letreiro da advertencia. Os prados e bosques de Sambreixo comparten espazo con esta morea de lixo. Comezou sendo un punto de almacenamento de plásticos agrícolas, pero a cousa foi degenerando co paso do tempo ata acabar converténdose nun vertedoiro incontrolado. Que o Monte Vecinal cedeu o terreno ao Concello para facer un vertedeiro de plásticos agrícolas e, como se ve agora actualmente, hai de todo. Hai lavadoras, hai mobiliario, hai de todo. Cando isto se fixo, en principio, abrían 2 veces a semana. Estaba cerrado, abrían 2 veces a semana, entón tiraban aquí os plásticos. Pero, de repente, deixouse isto aberto, a xente empezou a tirar todo o que lle parecía, estaron tirando lavadoras, televisións, todo o que hai aquí, agora xa empezan a tirar escombro. Isto non sei en que acabará isto, porque como non o limpian, cada vez vai a máis. Eliminar vertedoiros como este pasa tamén pola propia responsabilidade dos veciños. A culpa non é do Concello, a culpa é nosa, da xente, porque é moito máis fácil que se tes unha lavadora para tirar, chamar ao Concello, que che veña a retirar á casa. E outra que te pillen tirando aquí, que encima van te fastidiar. Pero somos así, é máis fácil coller, chegar aquí, tirala e punto. Hoxe non hai necesidade de vir tirar isto. Pasan polas casas a recoller todo. Non hai maneira de vigilar isto, porque isto pode chegar calquera persona en calquer momento e aquí, como ustedes ven, non hai vivenda para poder vigilar isto. Lástima, ademais, pola mala imaxe que dá o vertedoiro situado ao pé do Camiño Norte. Non sei, mala vista, mal animales, pode haber aí de todo. O Camiño de Santiago por aquí dá unha imagen que é bochornoso. Único se os peregrinos queren aproveitar os colchóns para dormir. E non, podemos coger un colchón aí do mar. O Concello de Guitiriz está a realizar xestións cunha empresa de recollida de residuos para eliminar este punto negro de lixo. Seguimos con outros asuntos. A campaña da Vieira está sendo desigual nas distintas rías galegas. Mentres na de Arousa as capturas non chegan aos niveis agardados, porén, na de Vigo, os barcos con permiso para este bivalvo cumpren sen problema as cotas diarias, tanto en cantidade como en calidade. Nas inmediacións da Ponte de Rande cría a mellor vieira da ría viguesa. Despois de tantos anos pechada polos persistentes episodios de toxina, a especie semella que está recuperada e por fin neste mes de marzo puido arrancar a campaña. Un poquinho condicionado hasta esa data polo tema das analíticas, foi cando nos deron ben e arrancamos, aínda que fora de tempo, entre comillas, como suele decir, porque nestas épocas normalmente cando xa paras,
pero, bueno, como a vieira ainda está en bo estado o Nadal, non fixo desove, pois, bueno, estamos en plena campaña. Os barcos que cada xornada saen faenar cobren axiña a cota diaria e cun produto de calidade. Perfecto. A vieira ten un tamaño excelente, capturas cóllense rápido, unha campaña cojonuda. O tope de capturas ven marcado polas peticións da planta de viscerado de Cambados, a onde vai destinado todo o bivalvo. Pois o tope que a planta nos pon para cada día divides entre o número de tripulantes que van a bordo dos barcos. Estamos falando aproximadamente entre 85 e 100 kilos por tripulante día. 11 centímetros é o tamaño mínimo legal. O prezo está fixado dende o inicio, este ano a 6 euros o kilo. Os mariñeiros agardan que a campaña se manteña en abril, aínda que saben que dependen das condicións do mar. Dando o tema da vieira, non? É dicir, se o estado do Nadal se mantén e non desova, pois podremos continuar todo o mes de abril, pero, bueno, se xa van detectando que merma ou que sea, pois entón tendremos que parar antes. De momento, polo que se oe por aí, en Cambados este ano sei que a cosa estaba bastante floxa. Hai que aguantar, a ver o que aguanta, se non desova e as temperaturas siguen así e tal, a ver se aguantamos unha temporadiña máis. A vieira, un manxar para o padal e un recurso máis para a frota cada vez máis obrigada a diversificar as capturas. De seguido viaxamos a Xunqueira de Espadanedo na provincia de Ourense. Onte pola noite roubaron todos os carros das aldeas do concello e esta mañá apareceron ás portas do mosteiro. Nuns minutos contámoslles que foi o que sucedeu exactamente. E botamos agora unha ollada como está o día en Galicia a través das cámaras da web g24.gal e empezamos en Muxía, na Costa da Morte, onde vemos unha mañá agradable e tranquila, onde nestes momentos os termómetros marcan 15 graus. Na Ría de Arousa vemos tamén un día solleiro no Grove, onde están gozando de 15 graus de temperatura. E un grau máis, 16, teñen o norte, en Ortigueira. Ali tamén vemos ceos maioritariamente despexados. E xa no interior, pois é unha xornada de especial movimento en Portomarín, porque hoxe celebran a súa famosa festa da Augardente. De feito, o plano da Cámara, xa ven, está tapado por momentos pola carpa instalada para acollela. Teñen 16 grados, pero hoxe van chegar ata os 23. E rematamos na Quintana coa fila para entrar na Catedral. 18 agradables graus dos 22 que hoxe van a cadar na capital de Galicia. E de Santiago imos un poquinho máis ao sur. A ostra de Arcade é a protagonista esta fin de semana no concello de Soutomaior. Trátase dun produto que non agrada a todo o mundo, pero a quen lle gusta considérao unha delicia e hoxe pode degustala con garantía de calidade, Andrea. Sí, efectivamente, é todo un manxar da ría que, como ben dis, non a todo o mundo lle gusta o natural, que é unha das maneiras que teñen aquí nesta festa de servila cunhas gotas de limón, pero precisamente estamos con Joaquín Lema, que é o responsable desas elaboracións cociñadas. Que tal, Joaquín? Tensnos aquí preparadas unhas elaboracións, explícanos. As diferentes que facemos todos os anos. Temos esta, que con sobre aguacate, esta está en escabeche, que é tradicional para mandar para calquera sitio. Antes non se podía mandar debido aos transportes, e entón é a escabeche, é tradicional de todos os anos. E fixemos un crocante de outra con salsa tártara de mayonesa e crujiente de ostras. É que comentábamos que non a todo o mundo lle sentan ben como as están elaborando os compañeiros ali nas nosas costas, non? Sí, a verdad que hoxe é a festa da ostra, que é aquela que ten o dominio, pero voltamos a facer estas debido a que así a xente que non pode comer as frescas pode comer destas e que este tamén animada e que este contenta na festa, non? E por agora que tal de vendas? Porque me comentabas que levades días esgotando as racións. Sí, a verdad que sí, o vernes chegamos, fixemos 100 racións, tuvemos 10 minutos, 20 minutos, quedamos sin elas. O sábado vendemos 200 e pico e hoxe levamos 350 vendidas. Dentro un ratiño se marchamos, se quedamos sin elas. A verdad que foi moi boa trozo. Moi ben, pois moitísimas grazas, Joaquín. Xa vedes que para aquelas persoas ás que non lles sente ben esa ostra ao natural, tamén temos opcións cociñadas. Grazas, Andrea. Cheo en Arcade e tamén en Padrón,
que se enche de visitantes na celebración da Pascua. A xornada comezaba ás 10 da mañá no campo da Barca coa tradicional feira de cabalos. A Asociación Pura Raza Cabalo Galego comezaba deste xeito a Copa Galicia de Morfoloxía, que se ven celebrando dende hai xa 25 anos. Participaron 13 gandeirías de diferentes puntos de Galicia. Houbo concursos de cabalos, eguas galegas, de razas pesadas e de pura raza árabe, ademais do concurso infantil de ponis. A Pascua de Padrón é unha das feiras tradicionais, como a San Lucas de Mondoñedo, como San Martiño en Teo, na Carballeira de Francos, feira na Ascensión en Santiago, feiras tradicionais do calendario feiral de Galicia, con unha ventaxa. É a das primeiras feiras da primavera. Bastante bonito, cabalos bonitos, un bo ambiente, non? Ahora imos ver a maquinaria, entón... Gústame, ves aquí os cabalos, máis as eguas pasas o tempo. Está moi ben, sí. Vamos a dar unha botiña por aí, vemos os burros, os cabalos, os ponis. E agora come un poquinho de pulpiño de churrasco. E hoxe é domingo de Resurrección. A Semana Santa chega ao seu fin. En Ferrol celebran unha das súas procesións máis importantes, coas 3 confrarías irmandadas no gozoso encontro Demetrio. Sí, falamos da confraría da Mercea, das Angustias e da Soidade, e aquí se tuvo lugar ese gozoso encontro con Jesús resucitado, con súa nai e tamén con Magdalena. Aquí tivo lugar ese sempre espectacular encontro do domingo de Resurrección que congregou moitísima xente baixo un sol de xustiza con as temperaturas máis propias casi xa de principios de verán e que fixo que esta xornada, esta última xornada da Semana Santa de Ferrol, pois estiverá acompañada, como decíamos, con este bo tempo que algúns agradecían despois xa das últimas edicións onde a chuvia así fixera acto de presención. A semana que remata e como ven sendo xa tradición con milleiros de persoas que inundaron as rúas aquí en Ferrol, daqui de Ferrol, de Galicia, de fora da nosa comunidade tamén, de fora de España, que acudían e se sorprendían con esta Semana Santa, algúns que non coñecían. Es algo bonito. Aparte llevamos 2 años sin poderlo disfrutar por la lluvia, entonces hoy aparte tengo a mis 3 hijos penitentes. Me gusta ver que la tradición continúa y que bueno, se ha mejorado, sobre todo se ha mejorado mucho, y la verdad es que desde que yo procesionaba la Semana Santa ha ido incrementando en belleza. La verdad es que está fantástica la fecha. Mucha devoción, mucha pasión. De verdad que la energía que se siente, el respeto y la organización y cómo los feligreses pues, se han entregado para esta celebración es conmovedor. E mentres en Viveiro remata a Semana Santa con 2 procesións programadas para este domingo, a máis seguida, a do encontro na Praza Maior, está no coa estrea dunha imaxe. A procesión do domingo de Pascua ao mediodía é das máis esperadas en Viveiro, con saída da igrexa de Santa María. Moi emotiva, digna de visitar cada ano, moi ben. Extraordinaria, extraordinaria. Ya la conocía, pero inmejorable. Todos los años estamos aquí viendo estas procesiones tan buenas. O momento central é a representación do encontro na Praza Maior coa intervención da coral polifónica Alborada. A novidade este ano foi a incorporación da imaxe de Nosa Señora da Alegría para sustituir a Nosa Señora do Sagrado Corazón, unha talla do século XIX moi deteriorada pola couza. É todo un espectáculo, sí, moi bonita. Creo que é a festa máis grande daqui de Viveiro, non? Ten unha importancia enorme, vese con que a alegría se fai isto, e a min encantoume. A cita para a última procesión é ás 7:30 da tarde. Fisterra celebraba este mediodía un dos actos máis destacados da súa Semana Santa, a escenificación da Resurrección de Cristo. Esta escenificación basease nun auto sacramental que narra en verso o anuncio da Resurrección de Xesús. Posteriormente interpretouse a danza da Nosa Señora das Areas en honor á Virxe máis coñecida como a danza dos paus. A Semana Santa de Fisterra na Costa da Morte está declarada festa de interese turístico nacional. Dejemos que hable el corazón. E a aldea de Paradela, no Salnés, unha devoción á Semana Santa co amor polo teatro. 2000 veciños censados, máis de 100 teñen papéis principais ou secundarios na escenificación da Morte e Paixón de Cristo. Na última función, a deste domingo, os actores afeccionados dan vida á resurrección de Xesús de Nazaret. Raquel, contanos.
Neste 2026 da Semana Santa tan realista de Paradela no concello de Meis, correu o peligro de non se celebrar. O motivo foron as discrepancias na dirección artística e todo rematou co cambio do actor principal, obviamente, o que interpretaba Xesús de Nazaret. Superada a crise, este ano debutou un novo actor, como sempre, da aldea. Hai xa 3 meses comenzaron os ensaios e dende o domingo pasado, o de Ramos, ata hoxe o domingo de Resurrección, o teatro volveu durante 7 días seguidos a distintas ubicacións. Hoxe asistimos á representación da pasaxe do anuncio da resurrección do Mesías no escenario ubicado ao pé da igrexa de Santa María de Paradela. A participación veciñal volve a manter viva unha tradición de máis de 150 anos de historia, unha tradición que hai 16 anos lle outorgou a esta celebración o título de Festa de Interese Turístico de Galicia. En estes días festivos hai outra cita ineludible, pero en Xunqueira de Espadanedo, na provincia de Ourense. É un acto especial para a súa veciñanza, Laura. En Xunqueira de Espadanedo son quen de manter a tradición ano tras ano. Durante a madrugada do sábado longo, varios veciños percorren a parroquia para cumprir cun costume que vai pasando dunha xeración a outra. O resultado, este que ven, os carros roubados en distintas aldeas durante a noite que esta mañá decoran a entrada do mosteiro. Adornados, por certo, coas berzas que levaron tamén das súas hortas. Na mentre, seus donos agardan para recuperalos. Os carros serven hoxe de corredor para os que veñen a misa e, sobre todo, para sacarlle un sorriso aos seus veciños. Grazas, Laura. Séculos de historia das monxas de clausura de Ferreira de Pantón, en plena Ribeira Sacra, afloran pros visitantes nas novas rutas guiadas polo interior do Mosteiro do Divino Salvador. Estreáronas a pasada fin de semana e non paran de recibir xente. Tras a muralla de pedra do Mosteiro das Bernardas prevalece a calma dun espazo de clausura. Máis de 5 séculos de historia ábrense ao visitante que pasea polos lugares santanos reservados ás donas e ás súas criadas. A peculiaridade era que eran grandes damas, podían ser moitas veces viúvas, que era moi habitual, e entonces elas entraban pois cas súas criadas, co seu servicio. Ata agora as visitas estaban restringidas ao claustro e á igrexa, onde tamén hai novidades, unhas pinturas murais do século XVI que empezan a aflorar tímidamente. Non sei se las podéis ver, veis la cara de Cristo, verdad? Que é enorme, la veis? A mano izquierda hai un ángel. Sen invadir a zona de clausura, onde aínda residen 7 monxas, os visitantes paseanse por espazos rescatados do tempo, como a antiga cociña. Muchas elegían esto porque era la manera que ellas tenían de crecer culturalmente, pues estar tranquilas, gestionar tierras. Pegadas dunha historia vinculada aos labores da Ribeira Sacra. A mí lo que siempre me sorprende de estas cosas es cómo relatan la vida de estas personas, ¿no? Dedicadas en cuerpo y alma a un retiro, a un sacrificio de vida. Teño moita curiosidade, pois desde unha perspectiva feminista, non de saber como era a vida de todas estas mulleres, cal foi a elexían, non elexían. Un paseo pola historia desde o recollemento do mosteiro. A raza rubia galega goza cada vez dunha maior demanda internacional, boa proba é o interese que esperta por parte de celebridades de todo o mundo. Foi o caso hai agora un ano do actor Henry Cavill. De feito, na granxa do Corgo, onde adquiriu un lote de animais reprodutores, constatan que a visita potenciou as vendas do seu gando selecto. O actor que encarnou papéis como Superman ou The Witcher, o británico Henry Cavill, visitaba hai un ano unha explotación gandeira de Sabarei no concello lucense do Corgo. Nela mercou un lote de animais reprodutores de raza rubia galega que levou para a súa propia granxa na campiña inglesa. A partir de entón, non deixou de aumentar o interese no ámbito internacional por esta raza autóctona. Desde que, pues isto pasou por aquí a familia Cavill, pues había un incremento moi elevado de animales para a línea vida. Sí que é verdad que levamos unha temporada moi grande atendendo atender a todo o mundo, pero é unha explotación pequena familiar e non damos coberto as necesidades que ten neste momento a alta demanda que ten de animales. Sí que é verdad que hai unha alta demanda de animales, pero animales de moi boas xenéticas. A xente agora quere incorporar animales de alta xenética, non vale calquer cousa, a xente cando incorpora algo, pues busca algo moi determinado, animales con unhas boas pedigrís, con unhas boas calificacións morfolóxicas. Ademais da selección xenética, na que priman a morfoloxía e o carácter dócil dos exemplares, a calidade dos pastos tamén resulta fundamental na posta en valor desta raza.
Así e todo, malia o incremento dos prezos en orixe, o aumento dos custos de produción está a afectar o sector, en especial nos últimos meses. Hai unha alta demanda de animales, pero neste momento, dada a circunstancia da guerra de Oriente Medio, pois encima collenos en plena campaña de recollida de forraxes, abonos, os abonados das pradeiras e todo o que é un silado da temporada, pois collen. Entonces, o beneficio que nos reporta a gran venta e a gran volumen que temos de demanda de animales para a vida, pois nos é restado nos costes de produción que temos. Xunto coa escocesa Angus e a xaponesa Wagyu, a rubia galega pouco a pouco está a lograr situarse entre as que están consideradas polas súas características organolécticas as mellores carnes de vacún do mundo. Este feito tamén chamou a atención do célebre chef Gordon Ramsay, que mesmo situou a raza autóctona de Galicia no máis alto do podio.